motivo da visita ao edificio judicial do Carballiño é por mor dunhas obras de eficiencia enerxética nas quales están a investir máis de 545.000 euros do programa FEDER, un conxunto de actuacións para mellorar a confortabilidade e dar unha mellor atención aos veciños e veciñas que acudan. O sea, farse un conxunto de actuacións como é cambiar o tellado, colocar placas solares, cambiar tamén as fiestras por unhas de eficiencia enerxética, iluminación LED, e ao mesmo tempo sustituir ao que sería a caldeira de gasóleo por unha caldeira de peles, un conxunto de actuacións que, como dicía fai un rato, mellorarán o que sería a confortabilidade dos que traballan aquí e tamén dos usuarios que acudan á Administración de Xusticia, que está un pouco inmersa tamén nunha serie de reformas baixo unha lei, a Lei Orgánica de Eficiencia Organizativa do Ministerio de Xusticia. Estas actuacións englóbanse nun conxunto de 10 intervencións en edificios judiciais de Galicia con investimento de 6.800.000 euros.